Notándome en terra firme, respirei e espertei do sono. Paco andaba histérico dun lado a outro, Sandra estaba ao meu carón e Salva revisando o equipo. Despois duns minutos xa me sentía como a nova, completamente despexada, como se me erguese dunha boa siesta. Salva estaba tenso, notábaselle na cara o debate entre o alivio por estares ben e as ganas de partirme a cara por non subir cando me mandara. Sandra estaba tan tranquila, como se soubera de sobra que non ia pasar nada malo. Agradecino, porque a verdade é que estaba moi relaxada e non entendía o histerismo de Salva. O de Paco xa nin tiña nome. Contoume Sandra que estaba eléctrico por ver como explicaba o andar involucrado nunha morte. Cando os dous se tranquilizaron, Sandra preguntoume polo que había embaixo. Se vira a famosa caixa, se conseguira abrila. Ti ves os feixes de cartos? Dixo Salva histérico de novo. Sandra mirou no mal e díxolle que se tranquilizara, que parecía unha histérica. Palabras textuais. Salva calou porque sabía ben que Sandra só se expresaba naqueles términos políticamente incorrectos, chegando ao punto de comezo de cabreo. Conteilles o que vira, e como da caixa non vira moito, recreeime no da mesa e a cadeira perfectas, ata que Salva suspirou con demasiada enerxía e decidín que xa era hora de ir ao gran. Describínlles o mellor que puiden o que vira no último piso e descubrín a decepción nas súas caras. Paco preguntoume se estaba segura de non atopar un botón. Salva tiña a teoría de que se abría cunha tarxeta, que tiña que haber algún teclado por algures. Sandra, que sorprendentemente estaba moi implicada na historia, dixo que unha vez estivera na Caixa Universal nunhas conferencias sobre a televisión nos nosos días, nos días de cando foron as conferencias, claro, e contounos que para entrar o persoal arrimaba un pase a un lado da porta que non tiña nada, pero que a porta se abría. Dis que era un edificio intelixente. E pese a que as dúas histéricas riron dela, eu, tal como o vira ali embaixo, pensei que era a explicación máis razoable. Paco suxeriu que podía volver baixar, que aínda me quedaba unha botella de oxígeno. Tanto Salva como a min mirámolo mal, había baixar el. Estes de secano pensan que é como meterse na bañeira un domingo pola tarde. Leveino a beira, a marea comezaba a baixar, despois fun poñer o material a cuberto e volvín nadando. Cando cheguei onde eles estaba mencendo e viñeran recibirnos Alberto e Ramón. Traían cara de alcohol e fume, pero estaban moi serios. Ninguén falaba. Eu non os saudei, imaginei que os chamara Paco en canto puxo os pés na terra e atopou cobertura. Ramón mirábame esperando que lle dixera algo, parecía molesto por non sorprenderme de velo ali, ou igual estaba molesto por estar ali sin avisalo. De calquera xeito non me dixo nada, eu tampouco lle dixen nada. Quitei o traxe de neopreno, collín as miñas cousas e dixenlles a Sandra e a Salva que marchaba. Viñeron comigo. De camiño a casa non falamos. Estábamos cansas. Era preto das 6, ía sendo hora de recollerse. Serían as 12 do mediodía, e que conste que me erguín única exclusivamente porque acaba de cargar o móvil e aínda lle quedaba moita batería. Era Ramón. Preguntoume se podía vir pola miña casa. Dixenlle que non, que quedábamos na cafetería das tendas centrais. Tomeino con calma, dixeralle que nos víamos en media hora, pero total, a marea non baixaba ata a tarde, así que non podíamos pasar ata as 2 máis ou menos. Igual yo debera aclarar, pero a culpa foi súa por chamarme a semellantes horas. Cando cheguei sorprendiume atopalo ali aínda. Non me parecía enfadado, ou estaba disimulando para pillarme por sorpresa, ou estaba disimulando porque pensaba que lle tomara o pelo e non quería que me decatase de que caera na trampa. Non lle preguntei, porque tiña moi mala hostia cando se enfadaba, e tampouco era de maior interese despertarlle. Espetoumo case sen deixarme sentar. Que é iso de que non había porta? Pois non había, díxenlle. El colleu aire como para encharse de paciencia e dou un golpe na mesa. Daquela que carallo había? Cando lle expliquei o que vira, díxome que me enganara, que non podía ser eso soto, que tiña que haber outra entrada, que xa estaba baixando e facendo o ben dunha vez. A verdade é que me estranou, non só o seu enérxico ánimo, senón que me estivera dando ordes. El notoumo, e díxome tan ancho como el era que Paco lle contara que nós xa o sabíamos, que sabíamos todo, que para que se ia molestar en disimular daquela, que, por certo, no Venus o pasara moi ben, e que esperaba que eu tamén o pasara moi ben. Que 2 hostias lle daba. Tomei exemplo del e disimulei como unha puta, ou mellor dito, como o fillo dunha. Non lle contei a teoría de Sandra, a que me parecía máis acertada, e seguínlle a corrente co de volver baixar, pero deixeille caer que por moi triste que lle parecera non o podería facer ata o mes seguinte, ata que cobrara, porque estaba sen un can e non tiña para outra bombona de oxígeno. Faltoulle tempo para sacar a carteira e darme cartos. Non me facían falta. Podía conseguir botellas cantas quixera e casi gratis, pero por se non había tal tesouro, quería ir facendo a miña propia caixa. E mentras guardaba os cartos pensaba en se un edificio intelixente abandonado e medio asulagado seguiría sendo igual de intelixente.